As condicións de traballo na nosa fábrica cobran aínda máis importancia cando se necesita conciliar a vida familiar, personal e laboral. Atender a un familiar enfermo, cuidar un fillo, crialo, educalo, son conceptos que parecen ter pasado de moda, relegados pola cultura do medo nacida da crise económica. A necesidade de conciliación se oíu do debate e das propostas sindicais, quizáis porque as nosas xerarquías se poden permitir contratar a outros para que atendan por eles os seus fillos, as súas fillas ou as súas familias. Para o resto dos traballadores e das traballadoras, conciliar tórnase un reto imposible. Recollidos no convenio están os días retribuídos, dos que podemos dispoñer en caso de necesidade, pero a empresa encárgase de poñer todos os seus atrancos para o seu uso, tentando interpretar o seu criterio o destino dos mesmos, e restringir e limitar ao máximo a súa disposición os traballadores e as traballadoras. O acordo da conciliación da vida laboral e familiar asinado entre o comité e a empresa tentou poñer fin a sentencias judiciais favorables ás máis traballadoras, aprobándose un acordo por debaixo do que marca a legislación. Así, actualmente, a lei permite aos traballadores e as traballadoras escoller un horario para o que solicita a reducción de xornada e tamén o número de horas de reducción, sempre que este sexa superior a unha hora, cumpre aviso de 15 días para acollerse a ela. En contraste, no noso acordo, o traballador queda obrigado a reducir a xornada 2 ou 4 horas, facendo, no primeiro caso, quendas rotativas de 6 horas ou ben unha quenda fixa de 4 horas no segundo. Por enriba, a empresa dilata innecesariamente o momento de acollerse a esta reducción, obrigando as nais e os pais a incorporarse ao seu posto previamente para poder solicitar á empresa a concesión destas medidas de conciliación. Necesitamos alguén que defenda os intereses dos traballadores e das traballadoras e considero que a CUT é a ferramenta adecuada. What a CUT!